O Concello de Cuntis, a través da axuda do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia, renovou a iluminación do campo de fútbol das Canteiras, unha obra necesaria para corrixir os problemas de alumeamento do estadio. A reforma tivo dous obxectivos: mellorar o servizo e o aforro enerxético. Pasamos a ter un aforro enerxético superior a un 60%, e aparte de que temos unha boa distribución lumínica tanto na pista como na parte de herba, con todas as ventaxas a maiores que nos ten o LED, de mellor reproducción de color, uniformidade, encendido automático, e aparte do servicio, porque bueno, ahora temos unha iluminación nova que non está dando ningún problema, ten unhas garantías superiores aos 5 anos. A reforma era necesaria debido á gran utilidade que o estadio ten para os clubs da Bisbarra. É unha reforma moi necesaria para o campo das Canteiras, o que decía o técnico, que utilizan os clubes de atletismo tanto da Estrada como de Moraña, Caldas e Cuntis. Por tanto, pois, a parte do aforo enerxético que se consigue, que económico é moi importante, pois mellorouse moito na luminosidade do campo. Nestes 6 meses que veron funcionamento, pois os clubes poderon notar plenamente a diferencia. A directora xera de Administración Local destacou a importancia destas actuacións para conseguir unha Galicia máis verde. O que se consigue un aforro enerxético, esta é unha subvención que se dá grazas ao canon eólico, que se recauda ao canon eólico, permite que os concellos podan realizar esas actuacións que melloran o medio ambiente e tamén supone un aforro enerxético moi importante. Esa é a línea que seguimos na Xunta de Galicia de colaboración con todos os concellos e ademais especialmente con estas actuacións que o que consiguen é que academos unha Galicia verde, que é o noso obxectivo. O tempo de realización da obra foi dun mes e os clubs xa se ven beneficiados por esta mellora da iluminación. Tanto o alcalde como a directora xeral agardan seguir colaborando para desenvolver máis proxectos.